porque é o que está mandando. Sí, sí. De andar xa o puxemos a parir no seu tempo e tal. Pero Zapatero cambiou as cejas, cambiou o peinado, cambiou de traxe, puxolle aquí as gomas esas que non sei como lle chaman a roupa, cambiou de zapatos, e evidentemente o feito de falar con Bush, porque tú podes dicir, eu son presidente elegido por X millón de personas, que foi Zapatero, pero ainda que non estés de acordo, Bush tamén foi elegido por X millón de personas, pero logo hai outra diferencia. Zapatero é dunha familia, digamos, económicamente normal, asequible, traballadora, tal. Bush é fillo de ricos de cuna. Entonces, que queiras que non a imagen, o sea, tú é raro que vayas por aí e te fixen un coche pior que o teu, que te fixen unha casa pior que a túa. Normalmente abrenches os ollos cando ves que alguén ten algo que é superior económicamente ou de preparación ou que sea a ti. E Zapatero tiña unha ganiña de chegar ali onde o Bush e saludalo, que o Bush mesmo lle tuvo que dicir, o Bush mesmo tuvo que dicir, mira para a cámara, non me mires tanto. Fue triste, fue muy triste, fue una imagen muy triste, sobre todo porque por las ideas con las que él traía desde que empezó, antiamericanismo, ¿no? Correcto, y luego... É máis triste todavía, aparte de eso, que non se deixa de ser unha anécdota, máis triste é que un presidente de España, nun grupo de 20 presidentes como é ali, sea o único que non ten nin parola idea de inglés. O sea, que estén ali 20 personas falando entre eles, ya te dixe, bueno, mientras falas, toma este papeliño, fai que escribes e tal, que un cursillo dun cuarto de hora a semana, un home que é un tío preparado, que é un tío con estudios, que ten a cabeza aberta a lectura e tal, non sei, un curso ises intensivos. Eu cando iba para Suiza de chaval, acórdame que aqueles libros que dicía, aprenda alemán en 7 días. Home, ya alemán non aprendías, pero buenos días, buenas tardes, deme pan, deme azúcar, tal, que ao final é o que se fala nesas reunións. Tu ves que chega calquera futbolista destes de Yugoslavia e tal, e ven dunha semana para darche unha entrevista referente a un tema concreto, e nunha semana estánche falando en español. E para falar de política con Sarkozy é que tampouco eles van a ir falar de entresijos, senón cousas globales. Os entresijos levan os outros. A mí una cosa que admiro de Zapatero es su capacidad de dribbling. Se dice así, driblar, ¿no? ¿Cómo se dice? Driblar. Bueno, es maravilloso, ¿no? Con lo de los americanos es un ejemplo. Y el otro ejemplo es, han pasado de que no había crisis, que todo estaba bien, España era una superpotencia mundial, esto hay que cambiarlo, hay que cambiar el sistema capitalista porque no funciona. Entonces me ha maravillado su capacidad de reacción. Se Zapatero, seguramente, o día que se acaba a presidencia de España, na Real Academia da Lengua había que lle dar un puesto, seguro, porque é o único tío que, ao dicionario, as palabras que hai no dicionario español é capaz de buscarlle outro significado. O sea, que hai ali os 20 ou 30 asesores ou que teñen ali na Real Academia, que crisis dice claramente o que hai, pois non, para Zapatero é capaz de buscar outro significado a todo. O sea, a crisis eu teño moi claro entre nós, que somos a xente que traballamos e tal, temos moi claro a palabra crisis. Hombre, a mí non me fai falta que veña o Solver dicirme que a cousa me vai mal, teño dito moitas veces, se metes a mão ao bolsillo e non hai un duro, se levamos 25 anos co mesmo coche, si prácticamente non entramos nun comercio de roupa onde suba unha camisiña de 20 euros ou de 15 euros, pois evidentemente funciona.